Este ano a cuota, quero dicilo alto e claro, este ano o da cuota, por sobrepasarse da cuota, non hai problema. Non, porque temos que salir a noticias engañosas que están volvendo a cabeza tola aos gandeiros, buscando por aí cuotas, e dicimos, non hai problema, e respondemos nós por eso. Non hai problema este ano. Este ano non haberá penalización e para o vindeiro o Estado repartirá as 350.000 toneladas da Reserva Nacional. Unións Agrarias vai reunirse o vindeiro día 11 para plantexar a estrategia de reparto. Faríase seguramente en 2 ou 3 tramos. Seguramente, un tramo que serían os produtores menos da media nacional ou europea, que recibirían todos unha porcentaxe, e os produtores que estarían por encima da media europea, que recibirían todos outra porcentaxe. A cuota repartiríase a todos, os que a queiran. O Ministerio quere que o reparto estea listo para a campaña que ven, unha cota que se entregaría a concesión de uso, non en propiedade definitiva, porque o sistema de cotas desaparecerá de cara ao 2013-2015. Unións Agrarias defenderá que o reparto sexa por explotación, non por comunidade.